Éxito da nova edición do Campeonato Infantil de Fotografía de Peixes. Algúns dos participantes chegaron a capturar a máis dunha vintena de especies mariñas. A praia de Riazor, en Ribeira, foi o escenario escollido para vivir un novo campeonato infantil de cazafoto. O sábado, o areal encheuse de amantes desta disciplina que gozaron dunha xornada inesquecible, da man do Club Subacuático Sotavento, organizador, en colaboración coa Federación Galega de Actividades Subacuáticas. O día acompañou, o sol fixo acto de presenza e as condicións do mar eran as ideais para mergullarse e capturar imaxes da biodiversidade que hai no lugar. Os participantes, de entre 4 e 16 anos, tiveron que fotografar a pulmón o maior número de especies de peixes posibles no que duraba a proba, e os resultados foron moi destacados. Os xuíces fixeron unha valoración das imaxes e no proceso identificaron as especies fotografadas para determinar quen conseguiría cada trofeo. No apartado femenino, o primeiro posto foi para Marta, que conseguiu inmortalizar 21 especies. O segundo lugar ocupou Noeire, con 11 especies capturadas, e pechou o podio Mara, con 9. Na categoría masculina, Simón foi o que máis imaxes sacou, un total de 20 especies retratadas. Pablo, con 16, foi o segundo, mentres que José Manuel completou o podio con 14. Os dos primeiros clasificados de ambas categorías son de Ribeira e do Club Sotavento, amosando o nivel que hai no municipio neste apartado. Todos os participantes nesta quinta edición recibiron material de Cresi.